Moitos somos os que ao longo da vida escoitamos aquilo de estuda para seres algo na vida e non quedares aquí na aldea. Ou ti verá lo que faz se non queres andar mollado detrás do gando. O meu paraíso é isto que veis. É as miñas raíces, a miña terra, o que me dá de comer, o que me sacou da miseria, da pobreza. O sea, isto é o meu paraíso, e as ovellas, a miña salvación, e aos cais, a miña familia. Viña dunha familia bastante humilde, bastante máis humilde co resto dos rapaces que había nesta aldea. Pois como que me sentía totalmente inferior. En realidad, era como se lle tuvera que demostrar ao mundo que vindo dunhas raíces tan pobres que sirves para o mundo, o sea, sirves para o que te propoñas. Dá igual a riqueza levámola no interior e se a sabemos transmitir ao mundo, pois tanta riqueza ten o pobre como o rico. O rico terá moitos cuartos, pero de cuartos non se vive solo cos cartos. E de súpeto, a vida trasládame á miña infancia regalándome unha tarde no paraíso dunha das mulleres máis engaiolantes que coñecín nunca. Vamos! Toma! Neste ano 2020, se algo aprendemos, que o ser humano somos vulnerables e, sin embargo, a natureza está igual. O sea, é ao revés, é a natureza que nos está sacando para arriba. Mira como facían o imposible por marchar ao pueblo. O sea, xente que non viña ao millor de vacacións nunca ao pueblo, porque vaya por Dios, Quintela é un pueblo tan ruín e tal, madre de Dios, agora o pueblo é o paraíso. Por fin, xa era hora que se empezara a valorar o rural, o valor verdadeiro que ten, de onde sale todo. Non se vivimos é gracias á natureza, sin naturaleza non íbamos a vivir. O rural casi o ten todo, pero faltannos infraestructuras. O sea, eu estou aquí nesta aldea que está pretiño de Viana, 5 kilómetros, e estou sin wifi. Estamos moi lonxe de hospitales. E aquí, por exemplo, eu rompín un pé, para saber se o tiña roto ou non, tuve que ir ao barco a facer a radiografía. O sea, eso non é xusto. Porque habendo aí un centro de salud en Viana, tiñan que ter aí con que facer estas cousas. A ver, a madeira para min é unha fonte de expresión do que eu sinto, pero tamén foi algo máxico que pude transmitirlle aos meus fillos, que lle pude facer xoguetes os que non lle podía comprar porque non tiña con que. Mira, precisamente, aquí teño un cadeliño que, bueno, pois era un xoguete dos rapaces, para que eles non pasaran a falta que eu había pasado de rapaza. O sea que foi unha forma, pois eu que sei, unha forma maravillosa de facer felices aos meus fillos, o tempo que me facía eu vendos a eles felices, era eu tamén feliz. Todo o que eu pasei para darlle a eles todo o que podía, escribía os contos porque non tiña cartos para comprarlos, pois todo eso retornaron eles agora. Eu, as pezas que facía de madeira, tiñas nun baixo da abuela, o sea, todo
tiño ali exposto, pero así daquela maneira, nun baixo. Cando morreu a abuela, partiron e non me tocou aquel baixo, aquela casa. Entón tuve que mercar unha casa bella para poder meter as cousas ali, porque son 700 pezas. E os meus fillos, que traballan na construcción agora, reformárona para enseñarlle ao mundo a vida da súa nai. A madeira, cando vou cas ovellas, a veces vas polo monte e xa a naturaleza te chama, sabes? É a naturaleza que che dice, vaise xa vista unha galla e xa aquela galla che está dicindo, mira, quítame isto que me sobra e xa verás o que sale dai. E xa vexo o que vai a salir daquela galla. Cando podamos, ou se collo un pau no suelo que me dice o que vai a salir dai, pois xa collo que lle sobra, o que a natureza me dice que lle sobra, é a naturaleza a que fala, a que está en movimiento, porque as figuras que eu fago están en movimiento, é a naturaleza en movimiento, o sea, está falando, está transmitindo a unión que teño eu con ela. Eu amo a ela e ela ama-me a min ao mesmo tempo, que me dice o que podo sacar dela para que me faga feliz, para desahogar. É como un relajante poder expresar o que ela me dice e o que me transmite. O meu soño máis grande sería que o día de mañá o museo pudera estar aberto para que as rapazas viñeran, rapaces, todo o mundo que poda vir e ver o valor dunha vida rural. Podelo amosar ao mundo e que aprendan o valor da vida, porque nese museo está a vida dunha muller. O sea que, a través del, que as rapazas aprenderan o que é o valor da vida, o valor da naturaleza, o valor do rural. Pois que Dios queira que algún día consiga que este museo poda ter aberto. A miña abuela crioume a min, pero eu tiña 20 anos cando tuve no primeiro fillo, o sea que casi criou tamén os meus fillos, porque, bueno, eu era moi noviña, estábamos na casa dela, entonces os valores que a abuela me enseñou a min, eu transmitinlos aos meus fillos, aparte dos que lle transmitía ela tamén. A miña avoa naceu no ano 1912, o sea que levamos a educación que levaría a generación que naceu no ano 12. Houve un momento en que morreu a miña abuela e foi caer nun pozo sin fondo, o sea, eu creo que caín nun pozo tan fondo, que se non tuvera a axuda dunha cadeliña que me axudou a salir, pois penso que posiblemente me afogase naquel pozo. Eu cada vez que a cadeliña aquela me miraba, era como se os ollos da miña abuela me estuveran transmitindo algo a través da cadela. O sea, foi perder a abuela e ganar a amiga máis grande que tuve na miña vida. Hasta o punto que esa amiga, no ano 2010, deu a vida por min. O sea, ingresáronme no hospital, estuve máis tempo do debido, a cadeliña extrañábame, deitouse ao lado da morrala que levaba po monte e o caxato, non comeu nin bebeu e acabou morrendo. O sea, existe amor máis grande ca este que che estou dicindo? Non. Que dean a vida por ti, ningún ser humano dá a vida así por un. O sea, de verdade.
é moi fuerte. Casi caio nun pozo, igual que cando morreu a abuela. É o amor máis fiel e seguro que hai na vida, de verdad. Eu creo que o espírito da miña abuela estaba traballando aí para sacarme a flote. As que fundaron a personalidade que hoxe teño foi a abuela e a Lasi despois. Querida amiga, ti rompe los esquemas que nos apuxa para que lle berremos ao mundo que no rural tamén se fica por vocación, que a terra tamén se traballa por amor, que a natureza é arte, que unha poetisa tamén pode coidar un rabaño de 400 ovellas, que os avós e as lasis non morren nunca, mudan de estado, que a pobreza non está en termos pouco, senón en non valorármolo moito que temos. Estou seguro de que a túa avoa Nieves e as mulleres que criaron a milleiros de galegas e galegos, esas que sí que eran influencers, hoxe estarán vendo este capítulo a carón da lareira que teñen alá arriba e estarán chear de fachenda, Nieves, por ti, por min, por todos aqueles que utilizamos a creatividade e o amor á terra para facer que a nosa cultura e o noso idioma traspase fronteiras. Cando empecé a salir do pozo ese tan grande que caín, chegou un momento que sentía a necesidade de expresar, botar fora o que botaba a través da madeira, pero botalo, non sei, de outra forma, dalo a coñecer. Empecé a expresarme a través das fotos tamén, porque saco a foto e cando miro a foto do paisaxe que saquei, que me chamou, ostris, teño que expresar o que vexo eu nesa foto. E según os sentimentos que teña ese día, pois así me sale a historia. Hoxe fala unha muller que naceu na dictadura. Na transición quixen ser como a Carballo de Dura. Ser muller non é pecado, nin é preciso ser fada. Ti, como Duro Carballo, e eu como Pola encantada. Se ti non precisas poda, non me veñas a podar, que a vida en conxunto é máis fácil de levar. O suor que nos percorra, que se basee no amor, os soños de liberdade, na igualdade son mellor. Se ti eres un carballo, eu sería un castiñeiro, coas raíces enlazadas e co amor como sombreiro. A pandemia máis dañina é o maltrato verbal. Para eso a vacuna non é ser un silvaral. Todo a forma de descargar, de soltar o que viviche, pois soltalo aí e non guardas rencor. Non hai cousa máis bonita que o perdón. É unha forma de vivir libre. Brindo por unha como a ti en cada aldea do mundo. Brindo polo teu soño que agora tamén é meu, o de abrir ese museo da Nieves ao mundo, oxalá sexa axiña. Polo de agora ofrézcome como padriño, porque iso sería devolverlles a estas mulleres un anaquiño do que elas nos deron. Desde aquí, pídolle a todo mestre, mestra, pai, nai, avó, avoa, gobernante, que leve os nenos e nenas a ese paraíso de madeira e amor. Só valorando obras así, habemos construir influencers con alma, balbinos e balbinas da vida, que queiran berrarlle ao mundo a grandeza e o amor en maila creatividade das mulleres rurais como a ti, Nieves. Deica logo a rieira.